A cabana. Agora intúo como voltar a casa. Percibo o significado do signo casa e resolvo seguir camiñando polo monte, entrar nunha cabana, adurmiñar espida á sombra dun castiñeiro. Tócame, eso son, unha muller bañándose núa no río, aterecida de frío e de amor. Loi, Loi. O neno de 2 anos só sabe pronunciar o nome do seu único irmán, Loi. Como un reloxo preciso de admiración reclama o irmán, baleira o do molde, e o aroma do breixo aliméntanos a boca e o rostro, o trance da quietude transfórmanos en sombras expectantes da especie, os pais pendentes dos fillos, o amor fraternal das crianzas, aquí son, ave, humanidade. A folla azulada da menta sandou o proído das ortigas, e o recendo do breixo irá comigo. O cervo, el foi a revelación. O cervo de ollada altiva no cumio dun campo, e nós, respirando a súa imaxe na cabana, onde non houbo intromisións inúteis, advertiu a curuxa unha e outra vez. Eu non sei interpretar o seu canto, nin o pranto do pequeno Andrés. Loi, Loi, con insólita gravidade sentía o proído do primeiro amor docísimo dos seus 5 anos. Loi agasallou á súa amada cun caramelo redondo que orgulloso nos veu amosar. Loi, Loi. Nin casa, nin cabana, nin cervo, nin curuxa son signos intercambiables. Nin a ollada do cervo latexándonos por dentro, pero Loi comprendeu a mensaxe do paxaro e respondeulle co asubío lixeiro e húmido do bico a unha milésima da perfección, a perfección a unha milésima do amor, a embestida do amor contra o xemido do cadelo perdido entre a xente, asustado e famento, a unha milésima da dor. A remar, a remar, a barrer, a barrer. As enxibas de Berta recenden a manzanilla sin pétalas. 6 meses de vida intensa alumáronnos co seu pranto salutífero, mol como o interior dos figos. Un anaco de mundo doce e lácteo, o seu pranto devólvenos a conciencia do efémero. Eu non sei interpretar o canto da curuxa, pero si a semente calcárea dos figos e a suor misturándose co río, xostregadas pola corrente as ingles e o teu corpo, o teu corpo. Pero si o canto do teu escorzo acadando a breva máis alta da figueira, habitada por unha vella circunspecta. No azul dos seus ollos descansan os nosos ancestros. Eu non sei interpretar o canto da curuxa, pero si a memoria do teixo e da cabana, pero si o asubío do neno e o pranto de Berta, o laio dun can e o recendo antigo do breixo. Loi, Loi, pronuncia Andrés namais espertar na mañá de onte, eterna e perdida. Eloi. Agora son eu quen te chama, como te chamarán todos, agás teu pequeno irmán. Eloi, Eloi. Pronuncio o teu nome nesta hora irrepetible e resoas ti no futuro. Hoxe que a túa infancia mingua unha milésima máis, todos morremos un pouco na cabana, impotentes ante a melodía do tempo, condenados a non saber interpretala, pero si, amor, oh, docísimo, expertos no canto do teixo e dos nosos corpos, signos non intercambiables do universo.